chamame iluso, e vo galego uso hasta pra falar co Ayuso. Non creas que por facerme o guai pra iso xa teño Insta. Con hashtag California o abro conta en OnlyFans. É que non é nin medio normal todo o que eu quero a miña lingua. Nin que con ela morrerei en cangas. Pero cando saio a ligar, o galego tamén mola. Abre moito máis que unha porta, nisto para triunfar. No amor e na vida en xeral, polo civil ou polo penal. E falei todo este castelán para nada, agora son un puto bacala. Na vida coño un muchacho e unha pala, pala galego estarás no Valhalla. Jala, si o fala o galego, non é difícil fala lo mellor que Feijó. Pode ser normativo, ser reintegrado, ai non quero meterme a túa lección. Non o, non é Sanjenjo, non é polo cuartejo, nin tampouco Panjo. Que non veamos de fora a darnos unha lección, que facemos moitas cosas máis que un churrasco. Moi boas, benvidas, benvidos a unha nova entrega do Patiño en Twitch. Hoxe, o consultorio. Tachán. Que tal, Eva Patiño? Como estás hoxe? Ai, moi ben. Un pouco mellor co outro día, con algo menos de sono, teño que dicilo, eh? Bueno, inda boa. O gato no, eh? O gato está no mesmo sitio co outro día. Dixáchelo aí eu. Non, que va. De feito, cando non estou, non lles deixo vir aquí, que fan moito estropicio. Moi boas tardes, Toño Muiños. Bueno, dicirvos, estades escoitando... Isto vai para os do podcast, vale? Estades escoitando un novo capítulo de Patiño en Twitch, o consultorio. Aí estamos, aí estamos. E isto é un podcast en galego, ou un falangullo, como adoitan dicir a modo de coña moita xente galego falante. Entón, para saber de máis falangullos, pasade por podgalego.gal. podgalego.agora.gal, onde tedes que pasar, para ver moitos máis falangullos en galego. Moi boas, Toño Muiños, moi boas a todas e a todos, a comunidade lobeirista, que me encanta a min dicir a comunidade lobeirista, porque así non teño que dicir todas, todos, todes, todos e todis. Acabo de meter no barro completamente con isto, pero bueno, dame igual. A mí tamén me gusta moito utilizar a linguaxe inclusiva así. Sí, dicir, veciñanza en vez de os veciños, claro. Alumnado en vez dos alumnos. A xente en vez de eles e elas. Hoxe pedíramos vos, hai dúas semanas, 15 días, xa non digo en horas porque teño que facer o cálculo e non podo. Pedímosvos que nos mandarades as vosas cuestións, as vosas preguntas, as inquedanzas que tiñades para que Eva mas eu, ou Eva sola, ou eu só, vos respostaramos aquí, neste consultorio, en este último programa, non derradeiro. Fíxome o apunte Leti onte, díxome, non é derradeira conversa, é a última conversa, así que é certo. Este é o último programa de Patiño en Twitch denantes do verán, porque paramos en verán, verdad, Eva? Ímonos de vacacións digitais, paramos un pouquiño e voltaremos, se cadra, con máis forza, con máis estuxe, a partires de setembro. Entón, teño aquí apuntadas, mirade, está cheíña a folla, Está chea, teño apuntadas todas as preguntas que mandastes, que foron ninguna. Entón, vaya influencers que estamos feitos aquí. Influimos de carallo. Eu estou moi contenta de que non mandarades nada, porque sí. Así é máis fresco. Dar consellos non pedidos. Claro. Que eso sempre se nos dou moi ben. Podemos repostar... Este momento de... Vou volo dicir como se me preguntarades. Claro, respostar preguntas non feitas. Claro. Claro, claro, claro. Sí, sí. Dicirvos a xente que vos ides incorporando ao directo que podedes igualmente deixarnos as vosas cuestións, as vosas preguntas, porque hoxe a cousa vai de preguntas, de facernos preguntas e nós xa veremos se queremos respostar
¿no? Se queremos, perdón, respostar non é un verbo, se queremos dar resposta ou non dala. Entón, como foi a túa quincena, esta última quincena, Eva Patiño? Como estás? Como te atopas? Pois de moi mala hostia, así en xeral. Se me lestes algo nas redes, ti no, porque estás en merdi, pero de moi mala hostia. Que che pasou no Twitter? Non tuve un follón, non me peleei con nadie, profe, non me peleei con nadie. No recreo, portei-me ben. Non, estuve enrosmando moito por aí. Sí, da vida, así, da puta vida en xeral. Preguntáballe hoxe, saudamos a Leti da Taberna, que está por aquí, estivemos hoxe, onte falando con ela, e preguntáballe onte polo tema de se ela cría, ¿no? como sei que ti mas eu cremos, Eva, que isto de falarlle a unha cámara, ao final é positivo, é como unha terapia, ¿no? É como se lle falaras a alguén, como se te desafogaras, ¿no? E dicíame que sí, que totalmente, ¿no? Que ao principio ela non lle gustaba ver os seus vídeos, pero que ao final, pues mira, xa o dixo, xa o dicía no vídeo e xa se quedaba máis tranquila. Pásache a ti o mismo, ¿verdad? A min sí. A min pásame moito co Twitter, co fío como o Donte que tiro aí. E o Donte levoume media mañán. Iba pensando e máis iba soltando. Porque, mira, cando eu me separei, no verán do 2018, xa que nadie pregunta nada, conto a miña vida, é que se jorobe que non ven moi. É así, non preguntades, pois xa contamos nós. E cando me separei, no 2018, eu botei aquel verán traballando e encerrada. E, como no confinamento, pero así, porque non daba para máis. Emocionalmente non daba para máis. Saía a traballar, estaba aquí encerrada, aquí neste salón que estou agora, e incluso baixaba as persianas e vivía así. E dei con unha persoa na rede que logo vin un par de veces, cheguei a coñecelo, é un amigo meu, e eu facía algo con él, como eran cousas que nunca contei nas redes, nin creo que conte. Abría o chat e escribíalles a él, pero tal como me viñan, pum, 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 e sí que desafoga. E agora, hai con temas que eu fago tamén no Twitter. Un día estou aí, por defeito, o meu tío, así que me enchiu a min, foi cando, xa acabando, dixen, ningún solo chío sin o seu me cajo en Dios. Así, porque iban así todos. E falaba da vida, non falaba de cousas que tía xa temos falado, Fran, de dos salarios, do IPC, de como todo sube mentras o proletariado mermamos aquí, como cabronas, sí ou non? Sí. Esas cousas que deixaba meu. E hoxe, de feito, sobre deste tema, porque hai xente no chollo que me ve e que me lé, e é que andas moi cabreada, é que tal, é daquela un tipo, xa cando vos dixo o que dixo, xa verdades conta o nivelazo que hai, dixo el en castelán, vou non dicir como é. Bueno, Eva, pero tú tienes que pensar que eso que te pasa a ti le pasa a muchísima gente. Cona, pois aí está o problema, que me pasara solo a min. A mellor o problema era meu. Claro. Se non está pasando a maioría da xente, a ver se vai ser outro problema. Non, esta era como unha veciña que tiñamos, a Lona Laracha, que tiña problemas con todos os veciños. Eran todos malirmos. Digo, a ver se vas ter o problema ti, non? Porque todos non serán tan malirmos. A ver se vas ser ti que é moi susceptible. Isto vai ser como o chiste do de o que iba conducindo pola autopista e de repente, boletín especial. Teñan cuidado se circulan pola AP9 porque un tolo vai en dirección contraria, dixo Nacho. Un só, van todos, me cajo en diola. Aí o test. Aí o test. Aí o test. Precisamente se é un problema de todos, é un puto problemón. Sí. Porque un pode estar equivocado, un pode estar facendo as cousas mal, pero todos mal non o estamos facendo, non? Sí. Pasa o mesmo cando un chega e sempre cadra que en todos os choios que está, o xefe non ten nin idea, os compañeiros son malos, o tal. O final plantéxalo e diste, pero vamos a ver. Non será, sabes, non será que
que o problema é ti. A ver se é que non te estás adaptando ti ben aos distintos lugares. Bueno, vou facer esa arenga que che dixen que iba a facer, vale. Vou vos falar a todos os que estades agora vendo isto en directo. Mira que me dile a ti. Todos, di, faz activismo cos teus desafogos, pero é que é así. Pero eu digo que YouTube terapia. Se eu vivo en Carballo, e digo isto, unha cousa que dicía onte no Twitter é: somos pobres, joder, somos pobres. Non pasamos fame, pero ao mellor con 1000 euros non che dá para comer todo o que queres. Non pasas fame, pero ao mellor pasas frío, porque non podes poñer a calefacción claro. No inverno como quixeras. Logo, somos pobres, sabes que pasa? Que a xente dálle vergonza decir que é pobre. Pero se ahora en Carballo cae 35.000 habitantes, 15.000 dixeran, pois a mí pasa o mesmo que a Eva Patiño, joder. Baixo yo ao acumulador porque dá... Pois a mellor quería comer ternera 2 veces no mes e non me dá. Se fóramos xa 15.000, xa era unha pequena revolución. Eso sí sería, sí sería. A veces cando o dís, si é certo que tiras de outra xente, que di, a mí pásame, a mí na miña casa pásame, sou tamén son pobre. Di Leti da Taberna que pobres de valentía tamén hai moitos. É certo, é dos que máis hai. Os pobres de valentía. Vou dicir, eu vou falar do meu libro e despois sigues falando ti. Porque eu vim aquí hoxe a dicir isto. Entón, vou dicir unha cousa, un deses consellos que vos imos dar hoxe non solicitados, vale? A todos os que estades vendo isto en directo, perdón, volto a comezar. A todos os que estades vendo isto en directo a través do Twitch de Alobeida Today, a todos os que esteades escoitando isto en diferido, porque é diferido se o estás vendo en YouTube, a todos os que o estedes escoitando en podcast, que tamén é diferido, non mandedes as vosas preguntas por ningún lado, non hai ningún chat funcionando, digo-vos que Fran de Alobeida recomenda que sigades a todas esas canles, contas, perfis de Facebook, o que vos preste, que vos inspire. Todas esas contas que vos dé ideas para mellorar a vosa vida, para mellorar a dos demais, para novos proxectos, etc. etc. As que vos fagan rir, as que mesmo vos fagan emocionar ou mesmo chorar, botar esa lagrimiña que a veces dicimos que non botamos, pero que si botamos. Seguide todas esas contas, porque polo de agora, menos aquí no Twitch, que seguir custa cartos, bueno, suscribirse, seguir non, no resto de redes sociais aínda é gratuito. E dádeslle un pulo de ilusión da que non se vive, da ilusión non se vive nin se come, pero axuda moito a seguir traballando. Dádeslle un pulo de ilusión a esas creadoras e a eses creadores que se están deslomando para poñer contido en galego na rede e que non acadan esa visualización porque sempre se nomea aos mesmos 10. Entón, seguide a esas canles que vos ilusionan, seguide a esas canles que vos fan rir, e deixadevos de crear esa mala vibra que dirían en Sudamérica, ¿no? Esa mala onda, ese mal rollo, ese mal rolo, que sería dito en galego, vale, deixade de crear ese mal rolo nas redes e fomentar o contido de xente que se parte o cu ou o mellor procrastina un pouquiño tamén, que é o caso da Lobeira, para poñer contido a veces de mellor calidade, outras veces de pior calidade, ás veces guionizado durante meses, outras veces sen guión, como é o caso, pero seguidios. Xa está, chispum, xa acabei. A corte do director di que as que vos expiren tamén as podedes seguir, sí, as que inspiren e as que expiren, pero o caso é seguide a toda esa xente que vos dá ideas novas, que vos aporta, que os cais, a min pásame moito, por exemplo, vou dicir, escoitando moitos programas de Gurrucho de Vodcas, e digo así, se están por aí ou se escoitan en algún momento, xa mo dirán, escoitando moitos programas de Gurrucho de Vodcas, de Viaxantas e de Fora de Mapa, inspírome e dame ideas para novos contidos. E aí o deixo. E seguramente máis cousas escoite, máis ideas para novos contidos. O malo que, como dixen onte falando con Leti,
que moita xente non se dá conta, a Lobeira Today é Fran da Lobeira. Non hai máis. Non hai un equipo, oxalá. Oxalá houvese un equipo de 10 ou 15 persoas detrás. Así podíamos procrastinar todos máis. Pero, pero sendo eu só, fago o que podo. E viña, outro consello por aí, que estabas aí on fire co tema do No, tú, do sí, Twitter. Estou, con eso estou moi on fire. Non me presiones, Fran, que toquei de refilón o feminismo. O feminismo... Toquei no de refilón xa. Toquei no moi de refilón. Na mesma historia? Sí. O mesmo fixen tipo? Fixen o mismo xojo. Fixen o mismo xojo porque, a ver, está claro que o mundo está pensado para de dous, ¿no? Para ir de dous, non? Sí. Porque mira, eu estes días de atrás estaba mirando viaxes, a veces miro cousas que sei que non me podo permitir. Non, miraba como viaxes de 3-4 días, digo, a que me devolviu facenda, xa era meu. Sí. Vou dar por feito como aforrou, non? E hai que acordarse de quitarlle un adulto, que xa ven pa dous. Que vou só. E a vida, pero eso é que a vida está feita para ser de dous, non? E cando eu falo destas cousas, sempre digo, claro, hostia, que se entran dous salarios así, xa é outra cousa, porque a calefacción canta a un coma a dous, ou a 4, dá igual, canta toda a familia e tal. A familia está, o sea, a vida está feita para ser de dous, pero eu estou soa. E cas miñas fillas que non viven comigo, que eu explico tamén no fío, vale? Estou así porque me divorciei. E toco aí un pouco de refilón o feminismo, porque é un proceso de divorcio. E aquí, e xa uso como un consello para as mulleres, non os deixedes enxañar, é unha trampa. Sabes o que din os abogados? Porque a mí non me valeron a primeira nin a outra, non me valeron. Porque a primeira cousa que me recomendaron foi que non empezase a traballar, porque eu levaba 10 anos criando as miñas fillas, e así pidesle unha compensatoria. Te é un gran consello de la vida, eh? Sí, sí. Sei un parásito. Non empeces a traballar para poder pedir unha compensatoria, entre que non sei canto e chegamos a lá e chegamos ao xuicio, non sei que quimos comer estas dúas nenas máis eu. Claro. E hai unha trampa cando te divorcias e eles din, é que cando defendes a muller vas ca parte ganadora. E eu non coñezo a ningunha muller que gañase nada no divorcio. Nada. E daquela di, tens que pedir o uso da vivenda, a custodia dos fillos, porque os fillos, a vivenda é todo un, lógico, non? Os fillos non se moven. E logo pedir cartos. E daquela, se ti sigues estes consellos, e digo-lo porque eu despois dei cunha abogada ca que conectei, a que tiña esta idea miña de ser xustos cas catro persoas, que éramos catro persoas, non? E quedou un pouco, é que é moi feminista, e quedou un pouco con meu eu. Cas miñas maneiras. O que consigues é quedarte nunha vivenda, que se ten hipoteca, tens que pagar a tua parte. Porque isto que se di, quedou co piso, quedou hostias, porque aquí está hipotecado o máis pintado. Quedar a cargo dos teus fillos, e os fillos son maravillosos, pero limitante moito, por exemplo, a hora de ter un traballo. Por eso as niñas non viven comigo. Porque cando se levantan non estou, cando veñen para comer non estou, e casi, cando chegasen para merendar non estou. Estaría todo moi xusto. E vas depender de que o paisano en cuestión, ao día 5, se ingreses eso, supoñendo que teña pasta, que dé para vivir esa compensatoria e máis esa pensión de alimentos, que casi todas son de fame, porque cando dixo que ganamos 1.000 euros, os tipos tamén ganan 1.000 euros. Bueno, a mellor 1.300. Pero canto e que pensión poden pasar? Non lle van pasar 600, non? Home, non, terán que vivir. O resto non viven, claro, porque... Isto vou no dar eu así unha información importantísima. Os tipos,
Eu teño un vídeo no que falo do Juabón do País, o tipo que non é peligroso, joder, non é peligroso, non é un maltratador, non é nada, é un tipo acomodado, acomodado nunha sociedade que lle dixo que isto vai así. Os tipos tamén comen, tío. Sí, Que dixi, vai, pouco fai. Teñen esa costume. A xente en xeral ten a costume de comer entre unha e tres veces no día. Tío, é duchan sen auja quente. Bueno, teño máis que vicio, eh? Algúns unha vez ao día, outros unha vez á semana, pero bueno, dúchanse, sí. Tamén jastan jas ao luz. Sí, sí, claro que sí. É unha trampa, porque ao final, ese tipo de divorcios, que son os que nos recomendan as mulleres, perpetúan o patrón do macho proveedor e da muller chacha. E non che parece... E non che parece tamén que se o típico que se lle recomenda a veces, no, a muller que é exprimir o máximo posible, no, que é iso que estás dicindo ti, non che parece que pode xerar un sociópata? Que pode pôr a ese home nunha situación tan tan agonizante que non lle queden máis que dúas opcións pola que tirar, é dicir, que ninguén me malinterprete, por Deus. Pero o mellor, cando ti imagínate ese tío que ti dís que cobra 1.200, 1.300, se ti exprimes ao máximo e lle quitases 600, vale? E a él non lle chega e non lle chega e non lle chega, eu sei de por compañeiros meus que acabaron tirándose. É dicir, e xa non vou o lado peor, no? Que é o de eliminar a outra parte, senón os tipos acabaron subindo unha azotea e saltando o baleiro. Mira, eu vou che dicir empatizando con eses tipos, e volvo a dicir, falo, joder, non falo dun maltratador, falo eu tive un compañeiro, eu tive un compañeiro que a ex, e hoxe está felizmente retirado e casado con outra muller, eh? A ex, que era abogada, deixáronse e tal, levou os nenos, sacoulle unha pensión da hostia, ata o punto de que el malviveu durante anos. De feito, xuntouse con outra muller, de Ferrol neste caso, e vivían grazas ao que gañaba a súa muller. A este home deronlle bastantes paus a vida, pero bueno, isto conto che en privado, non teño por que falar de ninguén. Pero el chegaba o momento... Claro, el... reemparellarse máis por necesidade. Sí. E este desexo de e o caso deste era curioso porque ela, sendo abogada, facía moitos asesoramentos e moitas historias en negro, sen darse de alta nin nada, e vivía xuntouse con un médico, con consulta privada e toda a pesca. Entón a tipa non traballaba e aínda así levaba a paga para criar a filla máis o fillo. Este chegou a un punto en que se dirixía a ela como a garrapata, porque que lle sacaba máis da metade e casi tres cuartos do salario, eh? Non tendo, sí, feito, mira. Non tendo esa necesidade, sabes? Porque a negociación foi mala, non sei o malo que era el, nin o mala que era ela. Eu só estou expoñendo os termos, non? E proceso foi... que te dís. A mí esa opción na que traballo en negro pa que me a mí esa non me val. Porque precisamente como feminista e como muller temos que mirar por nós. O de traballar en negro, que isto fano moitos tipos, moitas máis veces que as mulleres, ti estás contando un caso, pero traballan en negro ou si, sí, tratan co xefe para chegar ao xuicio, pois con un traballo a media xornada e outro dalle un negro, a esta xente que traballa en negro xa só lle deseo que partan as pernas e boten un aniño entre rehabilitación e todo de baixa a continencia do que cotizan. Eso é o que lle deseixo a esta xente. Agora vas de baixa a continencia do que cotizas, porque claro, cando rompa as pernas despois xa non traballas nin en blanco nin en negro. Isto para empezar, se é home ou muller, que ti contas unha muller, pero é moi habitual nos homes. Sí, eu non critico as mulleres. Eu o que digo é que non nos deixemos engañar por un sistema que é patriarcal, que nos quere a cargo dos cuidados e dependendo dun home. Porque se ti dependes
realmente da pensión, que se o tipo, que o 5 non xa pasou, o 6 non tes pa ir ao supermercado, sigues dependendo del, por moito que estés divorciada daquela, que xa hai que pedir aos tipos, sin entrar, volvo a falar, huevón do país, tipo acomodado, non é peligroso, non é peligroso, de feito é tan huevón que non dá nin pa peligro, que arrimen o ombreiro. Sí, verdade. Non é unha cuestión de poñer cartos, porque mira, ahora poño así, se ti ganas 1000, eu gano 1000, pero quitar os fillos a mitad do tempo, eu teño os fillos a mitad do tempo, temos os mismos problemas, temos os mismos ingresos, temos os mismos gastos, temos os mismos problemas. Eso é o que digo eu. E os abogados asesoran-nos moito para que quedemos aí, aí, ao cargo dos teus fillos. A bioloxía, cando son moi pequeniños, sí, pero os nenos con 5 anos, eu escutei aquí nun directo, creo, meu pai xa iba a servir a unha casa, os nenos con 5 anos. Se non é nesta sociedade, son case autónomos. Xa, na selva xa poderían cazar pequenos animales e alimentarse. E recoller froitos, sí. Tamén, a bioloxía aí empeza a importar menos, e importa moito máis, somos mamíferos e todo, pero somos seres racionais. Somos, sí. Ai, o instinto, temos o instinto, temos o instinto, sí, pero verdad que non imos recoller froitos, facemos empanada, imos ao súper e facemos cousas elaboradas. E temos que elaborar tamén estas dinámicas, né? Dinos, somos técnico a encargarse. Dinos aquí, Leti da Taberna, que a dependencia económica é dependencia emocional. Non sei se entendo ben o que di. Que, a que, veces, que moitas veces esa dependencia... Estamos ter un fío que manteña, que nos manteña aí vinculados a esa persoa, pa ben ou pa mal, pa si sea pa facerlle mal. Digo, homens e mulleres, porque hai xente que está aí, porque a miña ex, por de canto de haber divorciado 12 anos, joder, supera ou non? A ver... Sí, e despois, hai outra... Sí, pero... Despois hai outra figura... Que é importante tamén ter en conta, no? Que esta xente que non sabe ou non quere saber, porque hai xente que non sabe porque non coñece máis, porque non puido aprender máis, etcétera, etcétera, pero tamén hai xente que non quere saber. Non é que non saiba porque non poda, é que non sabe porque non quere saber. E hai xente que non sabe vivir soa. Non che parece? Sí. Hai moita xente que non sabe estar soa, moita. E isto aquí vai outro consello non pedido, aprendede a estar soas, soas. Que cando contratedes o viaxe tiñades que darlle sempre a menos, para que vos reste un adulto, a min resta má compañía. Que cando queirades ir, mira, isto pensaba eu, cando eu fixe o Camiño de Santiago, levaba varios anos, quería facer buscando con quen, non? Todo mundo sí, pero despois non. Foi como último acontecemento, eu vivín só a 200 km daqui, sempre fixen traballos que te obligaban a viaxar soa, estaba ben, estaba correcto. Eu comigo sempre estuve ben, porque eu molo mojollón, como non vou estar ben comigo, por favor. E ese ano, cando fun... E merquei uns zapatos e unha mochila para empezar a entrenar. Xa estaba andando 10 km diarios, empecé a andar 18 e 20 e así. Empecé a... vou facer o camiño. Con quen soa? Porque se esperas polos demais, non o faz. Ou peor, vas con calquera con tal de non ir soa. No tema do amor digo mola. Mismo. Eso eu equiparo moito. Eu equiparo moito camiñar só. Por exemplo, eu cando veño do traballo... Prefiro en moitos casos vir só escoitando un podcast ou mesmo teño feito ese mesmo traxecto, que son 8 km e pouco, teño feito sen música, sen ningún tipo de dispositivo, senón falando comigo mesmo, vale, pensando en cousas, mirando cartéis, mirando xente, vendo comportamentos. Parece que non, pero libera moito, É dicir, as viaxes a soas, xa sexan a pé, xa sexan en moto, en bicicleta... dicía un compañeiro, e non dicía moi errado,
dicía que se queres sair na bicicleta, sae. Pero sae só, aínda que sexa. Non agardes a que os demás se apunten. Porque para cando se apunten todos os que queres que vayan, o mellor ti xa non tes ganas. Entón, aí vai un consello non solicitado tamén, que é facede cousas sós. Acostumbradevos a unha parte do día, sexa a que sexa, unha horiña polas mañás, unha horiña a última hora, unha hora encima de xantar, ir dar un paseo ou estar sós, pero sós, non sós cun libro ou xogando un videoxogo ou vendo unha serie. Non, sós, sentados, mirando o aire, pensando, acostumbradevos a coñecervos a vós mesmos, a falar con vós mesmos, porque moitas veces perdemos esa historia, non che parece, Eva? Moitas veces perdemos o rollo de... Eu vou no plantear así, se non queredes estar a sós, preguntádevos se é que ao mellor precisamente non queredes encontrarvos con vós claro, mesmos. Porque pode ser... Esa conversa con vós mesmos. Sí, Toño Muiños di aquí que iso chamase meditación, pero non vou xa a tan a fondo, non vou a estar tan a fondo, tan concentrado, ¿no? Porque ao final a meditación sí que require unha concentración, unha paz, podes estar só no centro da Praza do Callao de Madrid. Sinxelo, ¿eh? Non necesitas poñer nada nas orellas, non necesitas falar con ninguén, só te pos ali de pé e miras á xente, pensas, botas unha parrafada mental que lle chamo eu, ¿no? Eu moitas veces vou, cando fago algún viaxe solo, mólame moito, pois o mellor apago o cassette durante 100 ou 200 kilómetros e vou aí dándolle e sacando cousas de dentro e movéndoas de caixón, do caixón das posibles ao caixón das imposibles, do caixón das tistas tolo ao caixón de que boa idea, etcétera, etcétera, ¿no? Iso sí que é certo, non é que a xente non saiba, é que en moitos casos a xente ten medo a facer esas cousas porque non queren coñecer a persoa que son realmente, non? Sí, de feito, hai na súa idade, eu sei moito de estar só, porque digo, eu de feito, todos os traballos que tiven eran moito, eso, viaxar soa, no coche, bueno, a veces alguna viaxe en avión para cousas moi puntuais, pero o de estar todo o día soa no coche, e parar a comer nun restaurante ti soa, a tardiña que queres irme xar, parabas a tomar o café ti soa, daquela... Sí, é mesmo eses pequenos momentos que estás no restaurante, que estás tal, que estás cual, nin sequera faz o típico... O típico que fan algunha xente maior que vai no tren, no, que en canto cruzas mirada con eles, e que tal, pa onde va usted? E diste, merda, sabes, eu iba aquí a miña historia pensando nas miñas cousas, pa que miraría? Non faz nin sequera iso, estás ali comendo e estás pensando, a min mesmo a veces tenseme escapado algún como, sabes, como que me estou falando, non se escoita nada, pero xesticulo como se estuvera falando, no? Entón fago. E claro, digo eu, hostia, o que este mirando agora mesmo de fora dirá, como colla o coitelo, escapo. Sabes? En plan, dinos aquí, a corte do director, porque isto está sendo gravado en directo, recordade, lembrade iso. Dinos aquí a corte do director que el cree que non é meditación, que é mirarse a un mesmo en plan a túa vida, o teu ser, pensar no teu percorrido vital, no? Nas relacións coas persoas, da parella, coa familia, en plan, bueno, esto son eu. É o que lle din o de mirar o abismo e que o abismo te mire a ti, no? Eso que moita xente fai, sobre todo a xente que lle gusta camiñar, a soas, a xente que lle gusta facer viaxes a soas, viaxes de longo recorrido, no? De longo percorrido de carretera, crédeme que horas sentado nun coche ou sentado nunha moto ou sentado nunha bicicleta dan para moito pensar, dicir, eu como consello diríavos que o faigades unha vez ao día, unha horiña, media horiña, unha horiña de camiñata sen nada, sen podcast, sen radio, sen música, sen ningún tipo de distracción, só vos e vos, é dicir, porque se vas con outra persoa xa hai lío. Xa, mirade Eva Maseu, que levamos 36 minutos aquí falando.
pero o caso é ir só falando con un mesmo. Por iso din, por iso se di, no? Moitas veces, e a quen non o entende, parecelle como, bueno, xa están estes flipaos co tema este do Xacobeo e tal. Independentemente que lle chamaran Xacobeo, que lle chamaran pantomima, o caso é que facer un camiño tan longo, un camiño de máis de 200 ou 300 kilómetros, máis de 5 ou 6 días, camiñando ti só, si eres capaz, si eres quen, de facelo ti só, e só falar con xente cando chegas aos destinos, e o resto do camiño vas ti só, é moi normal que cando chegues a Santiago chores de emoción. Porque farás un camiño coñecéndote a ti mesmo. Entón, é o máis normal que pode pasar. Que fixéselo, Fran? Eu non fixen o camiño de Santiago, pero fixen moitas cousas físicas e longas que ao final sacaron máis vaguas. E é certo, fixen, é dicir... Fixen o tramo de Galicia do camiño francés, fixen dende o Cebreiro. Uh-huh. E fixen o Soa. Eu teño que facelo. Camiñei moi termo porque son 7 etapas. Eu saí un sábado ás 11 da mañá do Cebreiro. E o mércores estaba ás 12 na misa do peregrino, porque despois vin e dixo, no, agora vou á misa. Líbreme Dios de pasar sin ir á misa do peregrino. O sea, eu o mesmo... Cinco etapas. Eu o mesmo este ano faigo dende a Lobeira, baixo polo camiño de San Andrés. Claro, baixo polo camiño de San Andrés, ou que lle chaman camiño antigo tamén, porque por donde viña o camiño antigo ata Ferrol. Entón, baixo ata Ferrol e inicio dende Ferrol, e fago o camiño este ano, porque ao final son 6 días, pódenme levar. O mellor, sabes, son 6, son 5 etapas dende Ferrol, coido que son. Pero se andas ás tardes, as etapas son moi pequeniñas. Non, home, a ver, por poder podo facer en 3 días, pero o caso é facelo nas etapas que che din que hai que facelo, tampouco é plan de facer 50 km cada día, por poderlo podo facer, sabes, se saio ben cedo e chego ben noite, sabes, podería facer unha barbaridade de quilómetros no día, pero non é plan tampouco. A min, eu digo, porque o fixen, como camiñaba soa, a min o de quedarme a unha da tarde no albergue non me apetecía, a min apetecía me claro, camiñar máis. As tardes. Entón facías eu doble. Fixen sobre 35, mira, o día que máis fixen 42 kilómetros e andaba entre os 30 e os 35, etapa e media. Jolín. Que se fai moi ben, que sí, se anda moi ben. Sí. Pois eu, hai que entrenar antes, Pois eu teño que facelo. Que para iniciarse no de viaxar sós, que eu xa viaxara sóa cando o fixen, pero pareciume que como esa primeira viaxe contigo mesma, o camiño é unha boa opción, porque hai moito, o francés que fixen eu, hai moitísimos servicios, e non vas pensando se si vas ter sitio ou non, ou si tal, non? Ah, no, claro, eu por exemplo, como andaba polas tardes, pois xa non iba a albergues, e cando estaba chegando ao sitio, pois buscaba unha pensión, hai disponibilidade porque sempre é un, quer dizer, cousa dunha noite, sempre hai, son económicas, sí. Quer dizer, non é que, como agora chamei ás 5 para maloxar, vou ter que meter 60 euros, non, vas meter 20 ou 25 euros en dormir, pero hai moita xente facendo, sabes, se o faz en Semana Santa ou faz nos meses do verán, hai moita xente. Eu non vou dicir que non te sintas só no camiño, poderías te sentir só, pero si é certo que o mellor sinteste pero non estás, sempre vai haber alguén, e todo o mundo, cando te vexa ca mochila, se ten que botar un cable, vai no botar, e daquela sí. Como primeira experiencia para viaxar soa, a min pareceme unha opción moi chula, e logo xa o ano seguinte, xa ti ves o que faz. Eu recomendo a todo mundo que faga unha viaxe, unha polo menos, sós. Así sexa unha fin de semana, decir, marcho eu soa, dame igual, aí ola, a Ribeira Sacra no outono, a Vela Vendimia, sí, beber sí, de sí. Viños, tal, e o día seguinte, marcho sábado e volvo domingo. E facer esas cousas sós, tamén nos recomendo eu moito, viaxar sós. Sí, sí, camiñatas, ou facer o mellor a GR45, esta que vai ata... Ou ir beber os viños á Ribeira Sacra, na máis, tamén, tampouco non fai falta que pagar ese exercicio, podemos ir... Pero sós, ser o borracho que vai só. Sí,
O de emborracharse só tamén sempre foi un plus na vida. Mira, que digan, mira, aquela do fondo da barra entrou soa, leva 8 viños e ali está que non fala con ninguén. É bracea, é bracea, pues, di así. Que sí, que fagades esas cousas. Sí, que esas sí, cousas totalmente. Hainas que facer. Eu lembrome, ahora vou contar eu a que che dixen, no? Lembrome que estando nos Países Baixos eu deume a febre da bicicleta, non? E apuntámonos a unha cicloturista que había ali que lle chamaban a Flecha Balona, que non tiña nada que ver coa Flecha Balona de verdade, coa clásica, non? Mais si que era organizada polos mesmos tipos que organizaban a competición. Pero non tiña nada que ver no percorrido. Mais era un percorrido bastante duro. Eran, eu coido que fixera 86 kilómetros, pero foran 86 kilómetros con igual 3.000 de desnivel, unha cousa así, para ser a primeira vez que te metías a facer 86 kilómetros, subir 3.000 metros, en total, ¿no? Entre todas as subidas que había, pues, castigaba un pouco, sabes? É dicir, e máis, se dende o quilómetro, coido que dende o quilómetro 30, porque eu ia cun compañeiro, con dous compañeiros realmente, pero un deles ia facer a longa, que era de 260 kilómetros, que ese Nacho era moi bon e daballe moito ciclismo, entón ese tipo xa ía a tope de gama, non? E ese saeu sair a 6 da mañá, unha cousa así. E outro máis eu, o outro ía a de 130 kilómetros, eu a de 86. E o que ía a de 130 kilómetros, eu, separáramonos no quilómetro 35, unha cousa así. E díxome, bebe moito, que fai moito calor, vale, tal, sí, xa bebo, tal. Eu iba con uns botellíns tristes, como o que teño ensinado aquí, o negro ese coa tapa rosa, vale, que é de medio litro. E iba con un só botellín de medio litro. É dicir, inepto, donde carallo vas con un botellín de medio litro de auga un día de sol abafante pola zona montañosa? Imos entrecomiñar, vale, poñen entrecomiñas o de montañosa, pero bueno, hai montes de 300 metros ou así, moitos, na zona belga, non? Xuroche que dende o quilómetro 35 ata o quilómetro 86 paseino tan sumamente mal que a parte final, que era coñecida xa, porque chegabas ao alto dunha subida por outro lado que non foras antes, e no alto xa coñecías un edificio que había moi característico ali, eu cando coñecín o sitio que dixen, mirei o cuenta quilómetros, non, o conta quilómetros, vin que faltaban 3 kilómetros, vin que o sitio era coñecido e dixen, eu xa cheguei. Mira, pois baixei toda aquela costa que subira ou iniciara a ruta, non? Baixei toda aquela costa e subín a outra costiña que baixara ao principio da ruta, chorando como unha magdalena, Eva. Chorando como unha magdalena, porque pasei tantas penurias e iba falando comigo mesmo, pompe a terra, oh, pompe a terra, non, non poñas, veña, aguanta, tira, tira, tira. E unha parte do meu cerebro íbame forzando a parar. Para, porque está sufrindo moito, pa que estás sufrindo, pa que o faz? E a outra parte pelexando con esa, dicindo, non estás sufrindo, ti podes facelo, veña, supérate, sigue, tal, ata o final, chega. Bueno, pois todo iso ao final estourou cando eu coñecín este edificio, no? Que dixen eu cheguei, sabes, ¡pof! E baixei, cheguei ali chorando como un madaleno, emocionadísimo, tal, non sei que, despois papei 3 cervezas, unha salchicha con pan, pero, o sea, como un chourizo criollo con pan e tal, xa me pasou un pouco a emoción, pero jo, é que son cousas que ao final son vivencias, non? Esas vivencias que tes ti só, sen música, sen nada, só sí. Ti, contigo mesmo, loitando contra ti mesmo, ensina moito máis do que a xente pensa, porque a veces parece que non sabemos facer nada sen os demais, e hai que aprender a estar sós, porque senón o día de mañá, cando falte alguén, como carallo facemos? Sabes? Mira que día corte o director. Cambiar a India por San Andrés de Teixido. Ai, eu teño que volver ao San Andrés de carallo. Teixido. Había digo gran pasado e non sí. Pum, non vos parece? Non che parece, Eva, que moitas veces faise a viaxe pola foto, máis que polo que che pode aportar a viaxe? Que hai moita xente... Eu xusto iba a falar do San Andrés de Teixido e iba a dicir que a min hai certos puntos que eu chamo máxicos, que me cargan. Alguns son aquí na beira. Que son como... Xa me dá vergonza de dicilo.
Pero aquí ao lado de Carballo está a Piña, e hai un santuario de San Adrián, e a min é un sitio que me gusta ir. Eu creo que falei nun directo, eu son moi do folclore religioso. A min gustame moito o folclore religioso. Por iso me estranou, por iso me estrana, por iso me extraña que non fixeras nunca o Berro Seco en San Fins. No, eu o Berro Seco non fixe, non. Non. Pero estiveches en San Fins. Estuve en San Fins. Moi boas, Vinicieiro. Benvido aquí ao directo. Estamos aquí dando consellos non pedidos. A xente non mandou preguntas, non pideu consellos, xa os estamos dando nós. Estábamos falando agora de falar con nós mesmos, destes retiros espirituais. Vou facer comiñas sempre que diga isto. Destes retiros con un mesmo, de viaxes longas un só, falando consigo mesmo, coñecéndose, etc, etc. Cousas profundas, xa sabes. Aquí só falamos cousas. O San Andrés de Teixido é un deses sitios que a min, o que pasa é que está apartado, e aínda cando iba pola zona e viaxaba por traballo pola zona, hostia, tens que ter un claro, manaco. Claro, hai que ir a adrede, sí. Eu, claro, eu a San Andrés conste, xa fun... É un edificio que me carga. Outro, se xa ido a San Andrés de Teixido, que se non vas, como é, vas de morto se non foches de vivo. E ainda hai un dito peor, que digo que non foi de vivo unha vez. Vai de morto tres. Vai de morto tres, sí. Hai un vídeo moi chulo, buscadio, hai un vídeo moi chulo, porque nunha das reunións de Harley Davidson que organizáramos no Coruña Chapter, fóramos a San Andrés de Teixido. E a publicidade que utilizamos para embaucar, para vender o noso evento sobre o do resto, no? Foi este vídeo que hai tan famoso, que o hai en inglés, en castelán e en galego, de San Andrés de Teixido, no? Que conta toda a lenda cunha voz así de ultratumba contando: "Di a lenda que en San Andrés..." etcétera, etcétera, ¿no? Non me acordo ahora de todo o rollo. Pero sí, dinos aquí, Miguel Fieiro, que temos que ir a andar a barca, a Muxía, tamén. Este é outro sitio que a mí me carga moito, é ir ao Santuario da Barca. Tamén podo dicir... Tamén moito ir ao Ézaro. Tamén ao Ézaro, é o mellor baixar a pé por ali, por, como se chama, por Combarro, que tamén pode ser, tamén pode ser bonita esa pasada por aí por Combarro. Mira, o ano pasado, o que pasa é que, claro, con todo isto da pandemia, o traballo de cubrir vacacións, que é unha locura, non sabes que vai pasar a semana que ven, cambian os turnos, quedoume volver ao San Andrés, eu teño que ir, e ir a Combarro. E, de feito, teño unha amiga en Vigo que me dixo fai pouco de vernos por aí a medio camiño, e dixo, tranquilamente ir xantar a Combarro, xa nos viña aí carallullo. En Combarro hai un sitio, eu nunca estiven, pero diz que hai un sitio que é como a cociña dunha casa, que ti te sentas ao redor dunha cociña de leña e poñenche de comer ali, e xenial. Non sei, non sei. Elle de preguntar a quen sabe. Pero Combarro é un sitio maravilloso tamén. A ver, temos moitos sitios moi bonitos para perderse e pasear. Entre eles, viña má cabeza, sendo ti de onde és, ti tens que coñecer a área esta dos Muíños de Verdes. Sí. Eso é precioso para perderse aí. O que pasa que sí, aí pode ser que sí que te perdas, en serio. Eu polo menos, eu polo menos. Se vas no gran hai xente. Non te perdes. Non, pero está moi bonito, moi bonito Verdes. A min gustou moi moito. Antes de chegar a Verdes, pasades por Vigo, que é moi gracioso. Hai un sitio que se chama, Valencia. Hai un sitio que se chama Valencia chegando a Verdes, que pon Valencia de arriba e despois pon Valencia de abaixo. Dis ti, mira que cerca estaba Valencia, e nos sin sabelo. Dinos a corte do director que na súa zona van de noite polos milagres ao Cebreiro. Tamén pode ser flipante iso, O sea, é dicir, na zona de Cebreiro, na zona de Ancares e todo por aí, eso, camiñar por aí ten que ser paz absoluta, en moitos casos. Bueno, os Ancares tamén iba moito. Eu iba moito a todos os sitios, non vou a ningún sitio, arremecajo, onde os puta velles. Mira, unha das primeiras camiñatas que fixen eu, e que as fixen con xente, pero que acabei deixándome caer contra atrás do grupo, e indo eu un pouquiño só, foi o Parque de Muniellos, en Asturias, que é precioso, pero precioso o parque. De feito, ten unha lista de espera para visitar o parque, porque non deixan entrar máis que grupos de X persoas cada día, non? Pero gustoume moito. Gustoume moito, é un sitio moi moi guai, e poido dicir o mesmo tamén da zona
de As Veigas, en cerca de Taramundi. As Veigas cerca de Taramundi bueno, pero vos, é un sitio moi bonito. Claro, claro, no, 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 por cerca, por cerca. Pois ides a Muxía ou a San Andrés, tamén lles queda ben, ou ides ao Ézaro, a Compostela, por suposto. Claro, se si son de Lugo, coña, se si son de Lugo, como non empezar pola muralla, por un paseiño pola muralla, así ben de mañá, claro, que non haxa moita xente. Pois o tema natureza e tal, pois... Pois pues, xa subides aí a montaña de Luján é maravillosa. Sí, a zona... Estos oídes vendos. Claro, a zona da Fonsagrada. Claro, a zona da Fonsagrada. Mesmo subir a Viveiro, ao Monte San Roque, tamén un sitio bonito para ir. E aí vou churrasco. E tamén a Guardia teu vivín ali, sinto-me un pouco dali. Subide o Castro, subide a Santa Tegra. Subide a Tegra, é moi maravilloso. Eu iba moitas veces ali comer o bocadillo. É ben bonito, é ben bonito, sí, sí, sí. E que vistas espectaculares. E gustoume moito. Feira a camiña, comelo bacallau. E gustoume moito tamén desa zona, da zona sur, no? Da zona do o sur de Vigo. Gustoume moito Monteferro, case chegando a Nigrán, e tamén a Caguán 170 xa é lobeirista. Vistes o novo GIF que temos aí de novo lobeirista, no? O lobeto ese aí facendo o V o piquiniño aí. Moi boas, Caguán. Hola, benvida. Ou benvido, non sei como é o tema. Dicía que unha das zonas que me molou moito o sur de... No, non é unha capibara, é un lobeto, é un lobo pequeniño. Dicía que unha das zonas que me molou moito do sur de Vigo era Monteferro, e tamén... Ei, xa somos 200, Toño, me cago no demo. Xa somos 200, No Brasil é capibara. Ah, vale, Caguán é capibara. Vale. Hostia, pois non sabía. Mira, nunca... Ves, xa nos podemos deitar, Eva. Hoxe xa nos podemos deitar que xa... Como unha nosa palabra en portugués. Capifara. Pois, dicía que, a parte de Monteferro, tamén me gustou moito a Virxe da Barca, que hai en Baiona. A Virxe esta que está no... Hai unha Virxe no medio do monte cunha barca. Sí, non é da barca, pero non lle chaman da barca. Bueno, é a Virxe de... Ten unha barca de pedra. Eu chamaba a Virxe da Barca porque tiña unha barca ali fundida, pero é iso. Ah, vale. Perdón, Caguán. É que dime que non, que non é... Que Caguán... Que no, que é o seu nome, que é o seu nome. Temos unha raid de Balea Vermella con 10 participantes. Moi boas, benvidos todos os Balea Vermellers, todas as Balea Vermelleiras, e toda esa xentiña boa que estaba vendo divulgación. Aquí estamos falando de Adrián Cosman, xa é lobeirista, Dios, pero que non, isto é un non parar. Moitas grazas pola stream, ou sea, pola raid, moitas grazas polo seguimento. Sede benvidas, benvidos a este directo de Patiño en Twitch, que xa debe de estar a piques de finalizar, non si, Eva? Quedanos 6 ou 10 minutinhos. Sí, tranquilo, que é o último. Tiramos un poquinho máis, tiramos un poquinho máis. Bueno, tiramos un poquinho máis logo. Ahora que estamos aquí falando destas sitios guais que hai que ir en Galicia. Sí, porque viñamos, vou facer un resumo para esta xente que acaba de chegar, que recén chegou, no? Dicirlles que o que estábamos falando é de que polo menos unha vez no día ou de vez en cando hai que facer viaxes con un mesmo, no? De dicir, pois, sair a camiñar sen música, sen nada, para ter esas conversas ou esas barrenadas mentais que lle damos a veces, non? E que nos fan pensar e nos fan razonar determinadas cousas que nos pasaron. Tan, a verdade, xente, nós estamos dando consellos non pedidos. Exactamente, basicamente... Porque non dixamos ya a xente, claro. Preguntado que queirade, nadie preguntou nada, pero nós contestamos igual, estamos dicindo a xente, ides sós, aprended a estar sós. Eva Patiño, por iso está aquí, porque ten a capacidade, o superpoder da síntesis. Moi boas, a que cheira papá. Pero non, Fran, ti como vas ter conversas desas co horario non stop de podcast que tes? Bueno, home, a ver,
Moito axuda o tema do horario non stop de podcast, o tema de poder programar, eh? Moito axuda, porque teño días que creo tres cousas e teño ao mellor tres días que non creo nada, eh? Entón, aí está a cousa. Boa noite, Caguán, e gracias por pasar. Boa noite, a Valeia Vermella, e moitas grazas, mil grazas pola raíz. Eu coido que non merecida, pero grazas pola raíz, porque estamos... No, porque... Por ti, mira, no, mira, eu coido, e eu, o que penso eu, coido que non merezo esas raíces, porque que sempre os contraprogramamos. Teríamos que facer algún directo, eu que sei, en martes, sabes, no, ou en lunes, cando non estén eles aí. Serán eles que nos contraprograman a nós, Que somos influencers de éxito, que dicimos a xente, pregunta o que queiras, e nadie pregunta nada. Por qué? Porque eles xa se fían do que nos dijamos, para que nos van preguntar, claro, se nos falamos igual? Podémolo ver así, entón non nos dá tanto baixón. Porque sí que é certo que fixemos unha oferta hai 15 días de que a xente mandara as súas preguntas, de que a xente tal non sei que, e mandaron tantas como ningunha. Entón decidimos, Eva Maseo, antes de comezar o directo, así, off the record, decidimos comezar a dar consellos e respostar preguntas que non nos fixeron. Entón, aquí estamos dando consellos que a xente non pideu. É dicir, estábamos falando... Dicenlle a xente, preguntadme de amor e sexo. Que espera, se si vas falar de sexo, entón... Si vas falar de sexo... Poño os rombos, espera. Aí, poñemos os rombos. Veña, dalle. Teño rombos. Tes rombos. Ahora que estaba eu, que saltamos do feminismo, no dir sós, moi importante para as mulleres, o tema do sexo, que eu sei que teño pendiente facer vídeos falando de sexo, Que desfacede os tabús. Sexo é ben, é boa cousa, está correcto, especialmente para as mulleres. Isto sí que vou dicir, que eu digo moitas veces ás miñas amigas, como vos dixen antes, o do patriarcado, ese sistema de non facerse de rojar. Di, queres? Pois, ois, non te fajas de rojar, porque a mí as feministas vanme crujir, Fran. Porque non podemos, non pode haber un truco de seducción ben visto pola sociedade, que sea que digas, ai, no. E logo que saíamos aí a dicir, no, es no. E os homens, xa, co mesmo consello, cando vos dixan que non. E se era unha a ver se... Se era un truco de sedución, xa virá. Xa virá. Outra vez non xa de facer de rojar. Ou se lle interesaba, xa virá. Claro, xusto. Xa virá. Pareceme moi mal. E aí é cando eu sempre digo, o malo que é o machismo cos paisanos, o patriarcado, que teñas que facer isto, de adivinar se era no ou era un truco de sedución. Que bueno, a min iso colleme xa moi lonxe, Nótase, pero está feo, ter trucos de sedución. Está feo, moi feo. Espero que as miñas amigas que non me queren ver, pois agora vou falar. Está moi feo aos nosos 40 e pico anos, que leva a xente 5 ou 6 anos. No, eu non volvín a estar con nadie. Pero a ver, quen te cree, alma de Dios? Quen te cree que leva 5 anos sin poder, mujer? E se te cree, mira, é tan crible, non é tan crible como creerlle o tipo que di que non se masturba. Mentira. Ah, e as mulleres que vos masturbedes, moi importante. É dicir, todo o que queirades probar, probade antes así na casa, para ver como vai. Dio a Ravela nun dos últimos vídeos que ten, que hai que primeiro, fiando co que viñamos falando de coñecerse a un mesmo, parte dese coñecemento dun mesmo tamén é explorar e ver que nos gusta e que non nos gusta. É dicir, vale, coñecerse un mesmo non é só ter esas conversas cun mesmo camiñando polo Camiño de Santiago ou camiñando por un área recreativa super chula. O sea, coñecerse un mesmo tamén é, eu que sei, sabes, tirarte na cama e facer o amor contigo cun mesmo, claro, é dicir, tocarte e ver onde che dá repelús e onde non cho dá.
especialmente as mulleres, que temos máis maquinaria, porque eles criaturas son Claro, máis simples. sí, é certo, O, pero non hai homens conectados, non? pero Eu sí aquí. que é certo, sí que é certo que moitas veces tamén os tabús, eses tabús estúpidos que moitas veces nos meten dende pequeniños, non? Todos escoitaríades, todos os homes que estedes por aquí pola sala escoitaríades iso de non te masturbes que vas a quedar cego, non? Pois todos eses tabús, todas esas tonterías que nos foron dicindo durante anos, non, pois ir loitando contra eles e erradicándoos de aí, non? E as mulleres o mesmo, porque teredes unhas cantas, uns cantos tabús deses tamén. Non, eu cheguei a escoitar a xente moi cercana, moi maior tamén, con outra educación, de las chicas, como era? Las chicas como Dios manda, no van por aí sudadas e oliendo mal. E diste, pois que tontería, non? Entón, non Non farían, sudan. entón as mulleres non farían deporte. Non Non deberían facer teñen, non, deporte, claro. As mulleres como Dios manda non teñen poros, son na Claro, piel. claro. Non, Nin cajades, nin veñen cajades. sudadas. Ah, non, pero non son como é debido, cuidado, eu sudo. As mulleres como Deus manda teñen o cu cejado. Non cajan. Tampouco. Non, bueno, bueno, de feito, o tema do sexo nas mulleres é que se teño un vídeo tamén no que falo deso, non? O famoso vídeo dos veciños. Ah, Dios mío, por favor. No que dixo isto de é que parece cando existe o consentimento, non? O libro ese famoso Comprei de Podemos di, non busque o consentimento, busca o entusiasmo. É que parece Sí. que os homes queren e nós ou consentimos ou non. Porque non queremos, nós estamos aí se alguén mo ven pedir, eso doulle toda a volta e pois Claro, non, pa non que vai. Pa que vas ir se che mola se un rapaz che entra polo ollo, pa que vas ir ti pedirllo, non? Porque é como, sabes, é outro tabú máis, é como quedar mal, non? Que veña el. E Mal. moitas veces Eu, de feito, teño un vídeo onde tamén falo deste conto de cando te lías cun tipo que acabas de coñecer, vale? Estará a miña aínda conectada, bueno, vale. A ver, a mai de Eva, está conectada por aquí véndonos ou xa non? Manifestase. Un tipo que acabas de coñecer, vale, ahora na pandemia no, pero se baixas aos viños, te lías, conoces a un tipo, líaste con él, tráelo para casa, non? E o tipo, hai un punto aí, eu vivino, que é como, hostia, de feito dixo-mo así, ti isto fixéchelo máis veces. Cuidado que tenemos a Tatiana aquí. Boa noite, estamos vos ouvindo tres xeracións. Unha delas quere mandarlle unha pregunta a Eva. Ata cando se mantén o desexo sexual en parexa? Ela pensa que despois dun tempo todo se acouga. E como moito cae un aí se eu te pego. O mes por compromiso. A da terceira xeración foi activa ata que o home puido, fisiolóxicamente falando. O sexo na terceira idade existe, dou fé. Que temos que dicir a iso, Eva? Non quitamos os dous rombos, xa. Non, deixo os rombos, por favor. Eu estou divorciada. O sexo fallou tamén, Vou anotar, porque eu teño unha anécdota que contar aquí. Daquela, o de un mes, en serio? Eu non iba un mes, Eu, os últimos anos, o último nada, pero os outros trimestral, como a do IVA. É case, hai un que eu lle chamo, pero que non é, a frase non é miña, eu sei que hai en algunha película, o que eu lle chamo o sexo de funcionarios, que me perdonen os funcionarios. A tal hora, non? Sexo de rellenar expediente. Ainda reglado. Ponemos nun matrimonio que vai ben, non? Sexo reglado. Tal día temos que. A ver, xa vai tocando, tío, que agora xa pasaron unhas semanas e a ver, há de ver que. Pero eu coñezo persoas, eu falo moitísimo de sexo con todas as persoas que queren porque me gusta e me causa curiosidade. Eu teño un par de amigas. Sí. Que levan moitos anos casadas, que teñen fillos xa adolescentes, que teñen os seus maridos, que foron xa as parellas de casi adolescentes, unha vida sexual moi activa.
e a disfrutan. De eu non sei en que onde está a diferencia. O que si vos digo unha cousa, por experiencia propia e por cousas que lle teño oído a outras mulleres, que é con quen falo desto, con homens tamén, ó, pero máis que as amigas. Fálase moi pouco de sexo na parella. Sí. E ás veces hai cousas que están fallando, que tiñan boa solución, pero como non se falan, non se solucionan. Tibiche... Fálase pouco de sexo. Eva, ti viche a película que se titula Histeria? No, me soa. Moi recomendable. É unha especie de biopic, sen ser biopic, vale? É a historia de como se xerou o Consolador, vale? Como naceu o Consolador. Porque... Ah, falaxesme dela. Sí. Eu sei a historia do Consolador. Claro, sí. tela que ver. Porque sí. Antes a estas ansiedades que lle daban ás mulleres por falta de sexo, precisamente, chamábase histeria, vale? Alguns doctores chamaban histeria e prácticamente o que viña a facer o doctor era masturbar a muller na consulta e xa estaba, e listo. O que viña a facer o doctor viña era a facer o que algo... tiña que ter feito o marido. Non, e aí vou dar eu outra. O que tiña que ter feito tiña... ela, non, non, claro, o que tiña que ter feito claro. Ela. Un día unha amiga miña dixo... tiña unha nova parella que estaba moi contenta, que o sexo moi ben, e dixo ela, a mí mentre se preocupe dos meus orgasmos, e eu digo, preocúpate ti, tamén, sí. Que son teus. Iba a contar eu... Preocupaste ti dos del, quero dicir, non porque xa se preocupa el, non? Por que os homes, e volvo ao patriarcado, coño, sede feminista, hostia xa, por que os homes teñen que cargar o deles e co teu? Preocúpate ti, xa sendo máis explícita, temos os rombos, sí, sendo sí, ben temos, explícita. Temos os rombos. Oes, que igual este sexo de película de mete saca, ao mellor, gustache moito, non sei, a mí gustame moito, por exemplo, eu son así un pouco simple, pero ao mellor con eso non tes un orgasmo, pero pódelo ter antes, pódelo ter despois, pódelo ter no medio e despois seguir, podes buscar outro momento, e ademais, aínda que este un home contigo, dentro do xogo, podes ser activamente partícipe dos teus orgasmos, ou eles non son dos seus, ou logo cando, isto xa vou ser moi así toda explícita, que estás aí encima, pero os tíos chega un punto que dís, coño, nin aí debaixo para quieto. No, por qué? Porque se preocupan dos seus orgasmos e collen o seu ritmo. Colle, tío, os teus orgasmos, colle o teu clítoris polos cornos que non están, dixo ao tipo, estás aquí, estamos ben, pero a ver, este é o meu momento, eu fajome cargo do meu corpo e do meu placer, está perfecto, porque teñen que cargar os homes do mundo. Dinos aquí, Calurio 314, que acaba de chegar, que tarde. A Patiño Cajous en Dios xa. Eu penso que sí, xa o dixo en algún momento. Agora vou contar eu a historia esta, para Tati tamén. Miña mãe era costureira, tiña unhas clientas, e ata aí podo ler. Entón, resulta que estas clientas, pois, tiñan a aboa e o avó vivos aínda. E resulta, eran un señor e unha señora moi maiores, é dicir, 80 e longos. E claro, a muller xa, onde ía a menopausia? Xa, janas máis ben poucas ou ningunhas, e tal, pero o home que xa perdera moitísima forza e moita tal, pero as janas aínda as tiña todas. E andaba todo o día a cabalo dela, e todo o día a bicala, e todo o día a rumaco, e todo o día a jarrocha aquí, e todo o día a jarrocha lá, que tuveron que cerralos a cada un nunha habitación, e a abella poñerlle un pestillo por dentro para que pudera pechar, porque é que senón el metíase na habitación dela e andaba encima dela todo o tempo. E dixeron unha frase que sempre me fixo moitísima graza, que por iso apuntei para non esquecela, que era: ai, Dios, que... Ai, se Deus que quita a forza, por que non quitará as janas? Era o que dicían do pobre do vello, porque claro, o vello moitas veces hasta lles caía, intentando subir de arriba da señora, caía lles da cama e mancábase, claro, porque estaba moi maior xa, pero el non perdía... Acabas de falar dun tema que teño oído máis veces, que ten que ver moito
co do consentimento. E co do abuso sexual dentro da parella. Que non quero, tío, que non quero. Vai ali é casca, hostia. Pero antes, as mulleres, como levaban implícito nas súas labores, a parte de todo, de atender a horta, de atender os fillos, levaban o de estar disponibles. Eh? Sí. E acabas de falalo, é unha Sí. anécdota moi graciosa, e daste conta, porque a mí tamén me Sí, estaba facendo gracia, estoume dando de conta, repente, sí. a mí misma me estaba facendo gracia, e de repente foi como, hostia, No, tiñas no, tiñas e razón. cando contaron, isto estou falando dunha anécdota que puiden escoitar con 16 anos, eh? É dicir, isto é de hai 30, vale? Que antes nadie iba a facer Ou esta lectura, eh. 27, Acabo de claro, facela eu, ella me daquela, levou un pouco, cero claro, clic no cerebro. daquela, e parece que nos estamos excusando, e non, esta cousa pasou, e pasou nos anos 90, vale? Estamos no 2021. Obviamente, iso a día de hoxe xa non pasaría porque obviamente un tipo que hoxe ten 80 e longos xa non pensaría igual que o tipo que tiña 80 e longos hai 30. Eu penso así. Entón, estaba mal. Visto dende hoxe, sí, estaba mal. Naquel Porque era... momento non, eh? Naquel momento Naquel non. momento, home, visto dende hoxe, naquel momento tamén estaba mal. Pero visto dende aquel momento, non estaba tan mal. Era o que había. A muller Non, non, dicíalle que no, el estaba a naquel cabalo, tal, botábao, non? Moitas veces empurrábao. a paisana aí pasando as putas, o tío nun caso absoluto, home, que non usa violencia, pero que si é de abuso, fai gracia, No, facía bueno, gracia. tampouco abuso. Eu penso que era facerlle as beiras. Eh? Era un pouco como miña avoa Rosalía, que xa estaba nun estado de Alzheimer en grao 2 ou case grao 3, vale, aínda non en camara, pero xa estaba que tiña un chaleco, tiñámoslle un chaleco cos velcros por detrás, cun GPS para non perdela en caso de que non dera voltado á casa, poder atopala e toda a pesca, non? E ten a visto ten a visto meu pai ou miña mai darse biquiños, sabes, co señor García. Había un tal señor García que era da idade de miña avoa e mira ti, os vellos non deben enamorarse e miña avoa e o señor García andaban metidos nalí nunha calexa pequena dando biquiños entre eles, sabes, que dicía que miña mai toda santiguada, miña mai dicindo, ai, pero salía, por favor, pero tal. E claro, eu dicíalle, mamá, deixa, joder, se é a segunda xuventude, xa, porque lle queda no convento, non, que disfrute. Eu vío así, é dicir, Sí que sí, amo. é certo que non é o mesmo, non, pero tal. Sí, Dixe aquí Tati tengo por ahí que preguntas. entón, a favor das preliminares, Eva, de ir que encendo a selva que diría miña avoa para que veña a mangueira apagala. Isto dixo yo ao meu sobriño cando foi vivir coa moza. Maravilloso momento relacionando isto co de usar camisiña para non ter crianzas, co de cuidar ben a mangueira que non desbordara un día. Sí, eso sí que é certo. E coido que xa o falamos por aquí, aproveitando que temos os rombos. Por eso digo que é mentira que alguén diga que nunca se masturba, porque voluntaria ou involuntariamente o depósito baleírase. É dicir, si o fas ti, mellor, sabes? Porque como o fas ti, disfrutas máis. Pero é que senón vas a empezar, pasados X días, vas a empezar a ter soños quentes, por dicilo de alguma maneira, vas a empezarte a imaginar cousas, a soñar cousas raras, a líbido vais a ir polas nubes, e vas ter o que chaman os expertos unha polución nocturna. É dicir, Bueno, pero as vas mulleres que manchar as non, habas. as mulleres que non temos esa parte fisiolóxica, eu quero, de verdade, un día vou facer un, pero non vale unha encuesta, porque non che contestan ben. Quero pensar que tamén nos masturbamos todas, eu sí, nas outras non sei. Eu Quero dicir... penso que todo o mundo, a xente que o di e a xente que Mira, non o di. sobre o que pregunta, entón a favor das preliminares? Non. Eu a favor do sexo todo. Claro, pero é que sexo xa é dende o preliminar, dende Claro. esa caricia Por eso. no ombreiro. Non me gusta nada. Joder, quen está conectado? Eu podo dicir isto, vale colgar no YouTube. Os que cheguen aquí.
xa son valentes. Eu son eu vou desde miña eu son moi básica, no, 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 a min gusta o sexo, somos fillos do do cine, do porno, onde chegan, Dios, oh, e meten a eta. Eu son moi filla deso. Se me gusta o tipo, E se non me gusta tamén, a ver. Di aquí a corte do director que o de preliminar preliminar soalle raro, Claro, é como se si fora algo preliminar, antes, ¿no? É como se houvese liminal e superliminal. Hai preliminares, liminares e superliminares, claro, é que é iso, basicamente é iso. Os preliminares son que nena, subimos, ou que neno, sabes subimos. Claro, no, claro. Pero eu que estou moi a favor, eu creo que cando che gusta a persoa non fai falta moito tempo. Estou moi a favor é do sexo todo, non? Sí. Dame igual o orden. Joder, por que estou falando de min? Bueno, dá igual, estou falando de min. Eu son moi básica. A min gusta o tipo, ese inverno, xa me parece que levo moita roupa que quitar. Non? Sabrán levar menos. Ajustame. Por que? Porque hai unha parte moi cultural no sexo. É como a mamamos na nosa cabeza, o que nos pon tamén é o que mamamos. Esas pelis nas que chejan, vamos, non foden no ascensor, pero xa veñen cantando e o chejar, ras. Tamén nos pon moito eso que nos venderon. Somos, vou dicir, moi fillos do porno. Fillos do porno son os nosos pasavos fillos. Pasavos a vos que se vos escapa un ala cando vedes a típica escea que están aí dos acalorados, dalle que che pego, tal, non sei que, e cando acaban, acurrúcanse un co outro, sabes? Aí non houbo condón, non houbo nada, acurrúcanse un no outro, sabes? E aí quedan dormidos e o día seguinte despertan e diste, non lo sé, Rick, pero parece falso. Entón diste, parece falso. Aí, onde quedou todo o que sai aí? Todo o que sae dos dúas partes, onde quedou aí? Pois que noxo, non? Ou o pouco que sae, que isto tampouco se sabe. Hai un vídeo maravilloso. Sí, iso é certo, pero refírome, ainda que... é que nese momento diste, non. Ou o típico, están aí a tope con la cope, e de repente colle ela e para levantarse da cama enrosca unha saba encima que diste, non, home, non. Sería moito máis creíble se levara uns pinquis postos, por exemplo. No. Si se erguera rañando na cona e dixera vou ao baño que me estou facendo pis, sería moito máis creíble que a tía se enrosque na saba e empece a mirar o sol por dicindo que bonito isto que hemos hecho. Non sei, chamademe básico, pero eu prefiro historias máis reais nese aspecto. Non é certo, home. Está ben, poñenlle fantasía. Si é certo que por eso hai unha parte cultural, porque vemos eso é un pouco, digamos, ou non, imos tentar reproducirlo. Claro, pero, imos tentar idealizar esa relación que nunca vai ser tan idílica. Porque esa relación... Que se presta o básico, un zasca-zasca, non tens que renunciar a todo o resto. Dís, concho, ahora así como o lume este primeiro que xa o traíamos, sabes, que non houve que hacer la selva, porque xa viña, porque xa falamos por WhatsApp 3 días, e despois ainda vas pulindo, non? Sí, outras sí, sí. Cousas, ainda lle botas outro, outro máis, non sei. Tanto... Bueno, digo, eu penso que podemos ir rematando xa. Debe esta, ser non, esta historia. Ahora podemos, que teñemos, poderemos xa quitar os rombos. Quita, o sí, eu teño pendiente facer vídeos sobre isto. Espera que quitei demais. Ahora quitei demais, espera que quitei demais. Ahora. Eu quería facer vídeo para YouTube, teño que facelo, pero é miña nai. Eu aí dicindo, ahora isto a mellor non o ve, porque ya parecer moito ver a súa propia filla, pero despois eu aí dicindo que se a min me gusta chegar, arranco, e aí o tipo, isto queda feo que te vexa a tua nai. Bueno, home, non creo que se escandalice. É como cando lle digan a miña mai que me viron un día borracho. Tampouco creo que se escandalice a tales alturas. Isto dixo eu co vídeo dos veciños que fixen, cuidado. Bueno, imos despedir isto xa. Isto foi unha nova entrega e última entrega desta tempada. Ata despois do verán non voltamos por aquí.
vais a pechar o Twitch da Lobeira Today, vais a pechar, salvo por contadas excepcións que se pode dar o caso, este verán. Dios, que veo o gato aí. Tens un rato na casa, ou? Pasou un mangado aí, acaba de pasar. É que claro, os que estáis escoitando non vos entrades, pero é que Eva está no seu salón con un fondo moi chuli, con pandeiretas, con libros, con tal, moi, moi adornadiño todo, e acaba de cruzar un gato polo sofá que ten detrás Eva, ras, mangado de lado a lado. Entón, algo vería, algo vería. Sabes que volvamos en setembro, eu vou estar de vacacións, penso. E daquela debemos facer unha conexión así nun horario destes que, Dios mío, está subindo a jata polas cortinas. Outra vez. Por favor. E un outro horario, que é o que dicías ti, que sempre imos aí un pouco... Sí, o mellor, facer, porque o mellor facer un... Claro, facer un patiño en Twitch, o mellor un pouquiño máis tarde, para deixar ya todos os divulgadores e toda esta xente que está facendo cousas máis cedo, e que nos fagan raids, se traian xentiña para aquí para coñecernos e toda a pesca. Pero imos facer un patiño en Twitch así e tá, e o mellor Fran fai as 24 horas da Lobeira Today. Quen sabe? Quen sabe? Pero hoxe a cousa toca o seu fin. Levamos xa unha hora moi boas dos do Rei. Levamos xa unha hora 22, isto toca o seu fin e a última entrega desta tempada, desta primeira tempada, eu coido que exitosa. A min gustoume moito estas conversas, con Eva. Ah, eu pensei non moi ben, moi ben. Onte falei un pouquiño máis de lingua da conta, E dixen que non ía volver falar de lingua, que mo recordaron de feito recordou mo Tati aí e tal. Dixen que non ía voltar falar de lingua e falei de lingua onte con Leti, pero é que era requerido. Entón, hoxe rematamos en A Lobeira Today, non vai haber ningún directo máis de A Lobeira Today ata comezado setembro. Dos do Rei, mira no YouTube, porque acabamos de falar con Dous Rombos moito tempo. Sí, falamos con Dous Rombos moito tempo, Cando ten no YouTube vai no ver. Claro, claro. Que por certo aínda non subín o anterior. Non me mandedes ningunha pregunta cando vexades o anterior no YouTube. Faced o favor. Ten o gran todo pasivito. Claro, xa dixemos... Bueno, aínda que se mandades preguntas, podemos comezar a seguinte tempada tamén cun consultorio. Entón, en Twitch remata A Lobeira Today, imonos de vacacións ben merecidas, porque A Lobeira Today non só crea en Twitch, entón, como en Twitch non é onde máis creamos, pero sí que onde máis tempo nos come, en Twitch acábase A Lobeira Today ata setembro. En YouTube seguiremos tendo contidos. Se teño que subir as dúas conversas con Eva, a de hai dúas semanas e a de hoxe, e ten que subir para o venres que ven, este non, mañá non, o que ven, a conversa de onte con Leti da Taberna. Cada venres, coido que os programei ás 5:30 da tarde en as conversas da Lobeira en Anchor ou en Spotify, buscades conversas da Lobeira en Spotify ou A Lobeira Today en Spotify, cada venres vais a publicar durante todo o verán as conversas da primeira tempada, vale? Entón, vanse seguir publicando podcast durante todo o verán, xuño, xullo e agosto. E tamén, entre o 7 e o 10 de xullo e entre o 7 e o 10 de agosto, sairán as listas das 50 do YouTube dos seus respectivos meses. En xullo a de xuño e en agosto a de xullo. E vémonos en setembro, por aquí polo Twitch. Agardo, o mellor polo medio do verán, facemos unha churrascada, POV, sabes, podemos facer unha churrascada online, vale, en liña, en directo, dende A Lobeira, ou podemos facer un ron con Twitch, por exemplo, tamén dende A Lobeira, pero iso serán extras porque me dean a min por aí. Pero non prometemos nada, entón, foi un placer, señoras, señores, como di o meu cociñeiro favorito Robin Food, en el culo tengo flores, un placer chegar ata aquí. Un placer estar con todas e todos vós, coa comunidade lobeirista que tanto nos gusta, coa comunidade
de evista ou patiñista, que tanto nos gusta tamén. Voltaremos, Eva. Voltaremos en setembro. Voltaremos. Voltaremos en setembro con moitos máis temas. Seguramente ata o mesmo mandámonos 6 ou 7 WhatsApps para ver a ver que temas tratamos, porque como ata agora viñamos mandándonos un cada 15 días para dicir, "Oh, de que falamos a seguinte? Que biche por aí tal." Porque sí, señoras e señores, isto non está guionizado. Isto non está guionizado e non está pajado. Vémonos noutra e apertas. O galego uso ata pra falar co Ayuso. Non creas que por facerme o guai pra iso xa teño Insta. O hashtag California o abro conta en OnlyFans. É que non é nin medio normal todo que eu quero a miña lingua. Nin que con ela morrerei en cangas. Pero cando saio a ligar, o galego tamén mola. Abre moito máis que unha porta, listo para triunfar. No amor e na vida en xeral, polo civil ou polo penal. E falei todo este castelán para nada, agora son un puto bacala. Na vida coño un xacho e unha pala, fala galego estarás no Valhalla. Jala, si o fala o galego, non é difícil falar o mellor que Feijó. Pode ser normativo, ser reintegrado, ai non quero meterme a túa lección. Non o, non é Sanxenxo, non é por un cuartejo, nin tampouco Panxo. Que non veamos de fora a darnos unha lección, que facemos moitas cosas máis que un churrasco. Pero se falas o galego, podes tomarlle un casco a cras. En Cangas, Brasil ou Portugal, en algún sitio máis, no barrio de Salamanca. Quizáis antes hai que preguntar. Non é o idioma da aldea profunda, ningo das vacas meu non te confundas. É o idioma da xente intelixente. Non teño turismo fobia, é a xente que agobia. Os jode chinchos pra fora. Pero se falas o galego, podes tomarlle un casco a cras. En Cangas, Brasil ou Portugal, en algún sitio máis, no barrio de Salamanca. Quizáis antes hai que preguntar. E isto que acabades de escoitar foi o consultorio non pedido de Patiño en Twitch. Porque ninguén preguntou nada. Entón, xa dixemos nos o que quixemos, verdad, Eva? Ainda non falamos mal, eh? Que dixemos moitas cousas chulas, eh? Aí poñéndolle... Sí, daste conta, creándolle o hype aí, creándolle esa ansia aí a dos do rei, pa que vaya, en canto saia no YouTube, vai ali a merendalo.